Pois nada, no 2012, non vos acordades cando estábamos en terceira regional, a Sarriá na SD, e agora foi cando se cambiou a Sarriá, pagaron unhas deudas e cambiou a Sarriá na que é hoxe en día. E a partir de aí, pois, os equipos foron medrando e ascendimos casi ano por ano a preferente. Con Tourón, aquilo, de presidente, e con un equipo que, a verdade, a maioría eran do Juan. Despois xa foi cando viñeste. Sí, nos o sea, o ano que viñemos que colleu foi o siguiente ano que estuvera Alberto López aquí de adestrador e tal, que estaba Omar e tal, Edgar, que estuveran a punto de meterse en ascenso e tal. Quedaran terceiros e tal. Sí que recordo eso, que o primeiro ano que estuvéramos nós fora como, bueno, xa coincidíramos con Raúl e tal. Sí, fora o ano este que viñera o míster este Dani, estuvera Dani que estuveron uns meses, e depois foi cando chegou o Juan Peón e tal, foi un ano así como de transición. Sí, de transición. Pero foi un ano guai, o sea, foi un ano bon, a ver, ao final de feito a pandemia, pois creo que cortou un poquinho esa racha boa que levábamos, que empezáramos aí un poquinho ben. E bueno, a partir de aí pois xa veu as seguidas desilusións que eu creo que a ver, que foron boas temporadas. Os seguintes anos foron boas temporadas, pero ao final faltou un poquinho de sorte para conseguir o ascenso. Sí que é certo que merecía ascender. Sí, pero bueno, tampouco. Creo que se pudo haber conseguido antes xa, pero bueno, ao final as cousas veñen cando ven. E agora estamos neste bon momento, hai que disfrutalo tamén. Sí que é certo, entonces eso. Por 2 anos aí preferente que foron anos difíciles, duros, complicados. Sí, pero foron anos difíciles. Sí. As expectativas eran altas, a presión, a presión tamén influía moito. Defender e tal, porque sabíamos que tiñamos bon equipo e tal, pero bueno, ao final o fútbol... As cousas influyen, está claro. Despois en terceira, a verdade é que en terceira que claro, todo o que podemos falar de terceira é bo, porque o primeiro ano foi espectacular, este ano non, pois mellor aínda, entonces. Este ano creo que temos algo máis de presión. Sí, ao final non é o mismo ano pasado que ves cun equipo, pois bueno, xente que vende preferente, non sabes como vai responder. Un entrenador novo, aunque é un bon entrenador, pois tamén acaba de chegar. Non tiña experiencia na terceira nese momento, a pesar de ser un entrenador increíble e tal. Increíble, sí. Pois, bueno, ao final creo que foi super... Yo creo que este ano Jaime gratificante. Sí, Jaime... Si este ano con Jaime, pois a verdade que subiu o nivel. Sí, moito. Jaime, ao final o equipo estaba moi ben feito. Ya agora non este, pois bueno, pois creo que quedou algo delegado de Jaime. Sí. Creo que ten que facer, seguir a línea, cando ao final tú traes a xente que para ese perfil de fútbol ou de tal, eu creo que o correcto é seguir a línea, non? Eu creo que sí, mira, consigas o ascenso ou non se consiga, eu creo que é a línea a seguir, quero dicir, de seguir por este camiño. É moi difícil ascender sempre. Sempre, dá igual a categoría na que sea, sempre é complicado ascender, entón hai que darlle valor a isto tamén. A línea de traballo esta é seguir. É darlle continuidade. O que está pasando hoxe en día, eu creo que ainda que non ascendamos, hai que darlle moito valor ao que se está facendo. Estamos aí, claro. Sí. Por que non soñar? Por que non soñar, oye, sería algo histórico para Sarria, bueno, pois... Pero creo que nesto vamos recordar dentro dun seguro. Isto vamos a dar máis valor máis adiante, pois cando ao mellor estemos peor, porque nunca se sabe, non? E veremos estes anos como algo bonito. Oye, ojalá dure moitos anos. A xente está se volcando moito, categoría. Sí, a verdade, o do outro día foi espectacular. Facía tempo que non vía que ven así. Sí, todo, en general, ao final. Espero que o domingo sea algo parecido ou mellor. O mellor. Que necesitamos que todo o mundo veña, que vai ser unha eliminatoria bonita, disputada. Sí, a todos nos gusta además que o campo estea cheo, que sentir a xente, que axuda, que apoia, que se note que, joder, que hai ganas por facer algo bonito, e ao final creo que é bon pa Sarria e é bon pa todo. Está claro. O deporte, pa todo. Creo que... A xente tense que animar a vir porque, oye, é unha situación pois que non se vive todos os anos, é moi difícil vivir isto, entonces, pois... Hai moita visibilidade. Hai que dar un empuxón para animar ao pueblo, ao equipo, e bueno, a ver que pasa. Correcto.
desde que eu quero facer recordo un pouco de cando empecéi, porque eu empecéi xusto o ano que se ascendeu a terceira. Falara comigo Toño, bueno, falei tamén, foi a época na que estaba Alberto Mariano. E, bueno, foi o primeiro ano que tuve unha oportunidade de, bueno, pues de estar aquí e de poder compartir un pouquiño por o que é a estrada, o que é, porque sí que estuve en equipos, estuve no estudiantil, cerca de aquí en Callobre, pero, bueno, non era ao final a estrada é sempre decimos, porque é como unha familia, pero creo que é un conxunto, un grupo que está unido e que sempre arropa os seus, e, bueno, eu creo que foi un bo comezo e foi unha base para o que é agora, o que é agora o Club Deportivo Estradense. Non sei a nivel de afición, xa falo pola vosa parte, xa como vistes desde fai 8 anos hasta agora. A ver, pola miña impresión, o que facedes no campo, transmitídelo á grada. E a grada, eu penso que cada vez está máis involucrada con todos vós. Parece que tes ganas de ver xogar ao Estradense, cando antigamente, pois, igual eso non se vía. Ahora, ves, disfrutas, apoias aos xogadores, méteste con eles. O que estamos vivindo, para min, cada ano unha experiencia nova, o ascenso a terceira, as promocións. Agora, o que estamos vivindo, para min, isto é inmellorable. Moitos clubs que están por riba do Estradense, penso, nin o dan conseguido. Para estes rapaces que veñen novos, pois, eu penso que é para decir, teño que medrar e teño que xogar no Estradense. Eu penso que esa é a liña. Non sei se les acordan de cando, supoño que... De cando, claro. De cando ascendimos a terceira. De cando ascendimos a terceira, sí, que xogamos fora e ascendimos fora e ali celebrouse. Si, fora en Barbadás, celebrámoslo lá ainda, despois fóramos colléramos un camión, recorréramos a ciudad, non sei se vos acordades de todo eso. Eso encanto é ese, despois sí que hubo que xa comentaches un pouco sobre o playoff, que cadrou cando foi aí todo o tema do COVID, foron eses anos, e sí que fixeron unha liga un tanto extraña, e sí que non puxeran as cousas moi xustas para algúns equipos, pero sí que aí foi onde tamén empezou a crecer un pouco máis. Penso que o club, a nivel de afición, non sei como decirlo, de gusto por vir ao campo, porque sí que tuvo sempre ese bloque de afición, pero a partir de aí sí que creo que dou un plus. O resto de equipos creo que tamén dixeron, ostras, aí está o Estradense, tamén pode chegar a facer grandes cousas, e así o estamos demostrando. Sí. Non sei, o que nos queda máis cercano é, bueno, este ano, ao final é un ano no que se están conseguindo, ao final, obxectivos que nun principio non estábamos, iba a decir preparados, pero preparados ao final sempre un pode estar, pero, bueno, algo que non se esperaba é que a base dese bloque que levamos 3 anos atrás, desde onde eu me acordo, desde esos 8 anos, pois creo que se fixeron ben as cousas, e que ao final son resultados. Non sei os rapaces como estades vendo este último ano. Ben, sobre todo agora que estamos no playoff, a afición está moi involucrada co equipo. Se fan as cousas ben, eu creo que podemos ascender. Pero durante todo o ano leva estando a afición xa co equipo, sobre todo este ano moito máis. Este ano va a ser o ano centenario, moita xente da Estrada viño máis ao campo a ver o Estradense,
E ao final eu creo que están formando máis afección xa se está vendo ahora no playoff. Eu creo que sí que o que están facendo é unindo un pouquinho máis o que somos dentro do campo porque se é un pouco fora. E iso ao final fai que un axude o outro. Que estás no campo e sentirvos a vos e poder xogar con vos aí á espalda, pois é un apoio grande. Pois que para vos, nós, pois, sobre todo os que levamos tamén moito tempo aquí, pois, tamén creo que saberes un pouquinho o que buscamos, o que objetivo vimos, e só queremos ayudarnos uns a outros e intentar facer o mellor posible. A mí o que máis me gusta é ver os cativos da escola como se volcaron con vos. O sea, ver os rapaces chegar ao campo, pedirvos autógrafos, marchan cas botas. A ver, iso ao final, seguramente ti para eles eso son... xa non falo a nivel de escala de profesional, pero para eles eres algo que a mellor queren chegar a ser algún día. Ou intentarían chegar no club no que levan moitos anos, desde pequeniños, pois chegar a ser un Gamarra, chegar a ser un Faichenko, un Baescalvo, bueno, pois son xogadores que ao final marcaron anos e están marcando pois unha época ahora na estrada. E sí que é verdad que sí que me chama a atención o tema que estás falando de rotaciones, porque sí que é moi... faiche ilusión, Eu nunca vi, nunca. Para min é unha novedad, eu fui un cativo, iba co Estradense xa por aí adiante, con eles, comía con eles cando xa xogaban, pero o dos nenos, que queren entrar no campo, vos colaborades con eles, firmades, para min é unha cousa que xa digo, é nova e gustame. Ahora, vivindo a situación que estamos vivindo, pois unha fase de ascenso que ides ter que remar para remontala tanto vos como nós desde a grada, que temos que estar aí, non sei, a min dame algo de que sí que se pode, o sea, que vos ides de poñer ganas, nós dende arriba tamén, e os cativos. Os cativos penso que sería unha liricia, unha festa, pero por todo o ano. Para min sodes unha envexa, agora mesmo. Eu xoguei a fútbol, non cheguei a tanto, pero para min sodes unha envexa. Vervos e ver os cativos como os nomean. A ver, todo o que se organizou este ano, como as camisetas, as bandeiras, as bufandas, toda a publicidade, todo o que o club, o falo de directiva, corpo técnico, engloba todo o club, que fixo por darlle ese plus ao club a nivel de estar máis cerca, o que estás facendo ti, de estar máis cerca ás categorías máis inferiores que as categorías máis altas, ese trato cercano, eses vídeos, todo o que facemos para ao final. Hoxe en día, con internet e as redes sociales, estás en contacto en todo momento co que aporta o club. Sí que é moi... fais o club, os xogadores, eu cando falamos a veces no vestuario, vemos... porque estas cousas falanse. Hai os rapaces, hai as bolas, regalei unhas botas, son cousas que nós non estamos tampouco acostumbrados, que vemos como que nos fai sentir tamén a nós especial. Está na situación que alguén queira darte un abrazo, sacar unha foto contigo, pois son cousas que distías tres cousas. Non é algo que esperas e obviamente disfrútalo moito.